Silvia e Palicochiño. Hoxe vimos cun vídeo extra, porque nos enorgullecemos da nosa lingua. Contade, que toca hoxe? E hoxe toca expresións que son moi típicas da cidade da Coruña. A ver. Moi interesante. E como ides explicar? Palicochiño, eu creo que podemos explicar unha ti e outra eu. Parece que... Cal vai ser a primeira da que ides falar? A primeira da que imos falar é ti de quen ves sendo? É a pregunta típica que che fan os avós ou a xente maior cando te ve pola rúa. A vos. Para saber de que familia és ou a que casa pertences. Eu dígoche unha cousa. Cando me pasa, síntome moi importante. Seguide, sodes unha maravilla. A quen lle toca agora e que frase aclararedes? Agora tócache explicar a ti a seguinte, Silvia. Cala. Veña, hai unha expresión do galego que amosa moito positivismo. E o malo será. Explica, por favor, que os que veñen de fora seguro que entenden outra cousa ben distinta. Por favor. Que opina, Silvia? É tan optimista? Totalmente optimista, moi usada en Galicia e máis na Coruña. Certo? Ben dicir que anda que haxa miles de adversidades nun momento da vida. Sempre se sae adiante en Palicochiño. Certo, moi certo. A ver. Vida. Vida. Algo máis que dicirlle a Palicochiño, Silvia? Palicochiño, cando rematemos o vídeo, Sí? direi que marcho que teño que marchar. Pero se digo iso, explícalle a esta xente que non sabe o que quero dicir. Vale. Cando. Explícalo, Palicochiño. Explicou. Os galegos non andamos con voltas, dando explicacións de que temos outros plans, senón que dicimos, dicimos, marcho, que teño que marchar, e ímonos. Silvia, é xusto así como di Palicochiño? Xusto así. Xusto así. Sen máis voltas. Vale. E aquí este é un deses argumentos que non se debaten, porque non é que vaya porque un quere, Xa. vaise porque non queda outra. Home, claro. E hai que entendelo. Vale. E nos marchamos que temos que marchar. Paliqueades que dá gusto. Despedide logo, parella. Palinqueo eu das letras galegas da cidade da Coruña. Paliqueucho eu. Aprende galego con nós na nosa canle de YouTube, Instagram, TikTok e Facebook.